Ola, vou-vos dar nomes de ferramentas e outros elementos que podemos usar para bricolaxe nas nosas casas. Para comezar, estas pequelechiñas, isto é un parafuso. Neste podemos inserir unha arruela ou arandela e a súa porca. Para apertarmos a porca usaremos unha chave de porcas deste tipo, por exemplo, que é unha chave de boca, ou deste outro tipo, que é unha chave inglesa ou axustável para varias medidas. Se en vez de querermos apertar a porca, o que queremos é apertar o parafuso directamente, usaremos unha chave de parafusos deste tipo que se chama de fendas, porque usamos a fenda do propio parafuso para o virarmos. Existe outro tipo, que é esta outra, que é unha chave de fenda cruzada ou estrela, que serve para os parafusos deste tipo, non? Xa, se en vez de termos un parafuso, o que temos é isto, que é un cravo ou prego, a ferramenta que precisaremos será un martelo. Para que? Pois para o cravarmos, ou pregarmos, ou espetarmos, ou enfiarmos na madeira. É unha variante máis pequelechiña dun prego, esta outra de aquí, que é unha brocha ou tachola. Lembrades Balbino, o neno labrego? Dicía que no verán sempre ia descalzo e que nunca faltaba unha brocha para se lle espetar nos pés.